Muy moderno, muy moderno. Caramba. Entonces, nos temos que fixar sempre que unha base ten bombos e ten caixas. Entonces, vamos a procurar entrar nos bombos e acabar nas caixas. Subimos dúas veces cada Isto podemos repartir isto, vale? Cabe en el mismo lugar que anterior. Las que cada sábado de parranda, caramba. A ver, vamos a ver. Entonces entramos. Vale. 1, 2, 3, que sexa un pobo de moita calidade. Nós temos os ríos, as pragas, e monte real. Vamos, pero ahí tenemos que espabilar. Tenemos que darle ritmo, claro. Entramos. 1, 2, 3, sí. Falamos de un tema da nosa cidade, ainda que sexa un pobo de moita calidade. Nós temos os ríos, as pragas, e monte real. Vale, pero nos temos os ríos, as fragas e o monte agregamos. Nos temos os ríos, as fragas e o monte agregamos. Ahora subimos dúas veces. Pois mira, pois non. Mais. Vamos a poner aquí, lo que subimos en vez de vamos. Que eso hay compañeros. Subimos. Vale, procuramos repartir as fases, vale? Se divides unha cousa e outra veces, porque se non pasa nada. Falamos de un pobo da nosa cidade, ainda que sexa un pobo de moita calidade. Temos os ríos, e o monte Breá, o que subimos dúas veces ao ano. Ainda que sexa un pobo de moita calidade. Temos os ríos, e o monte Breá, o que subimos dúas veces ao ano. É de moita calidade. Nos temos os ríos. Falamos dun tema da nosa cidade, ainda que sexa un pouco é de moita calidade. Nos temos os ríos e o monte Breá, o que subimos dúas veces ao ano. Aquí nos despedimos de hoy, esperamos de Porguña e Ferrol, dando as gracias a García, sabemos que che gustou. Non me gustou, me encantou.